O Club de Sendeirismo Trabandainas organizará este fin de semana unha andaina en Porto do Son. Trátase dunha ruta de regularidade cun percorrido oficial de 25 km e unha alternativa popular de 15. Este tipo de rutas que estamos organizando son rutas de regularidade. Entón, o que se pretende é ser capaz de levar un ritmo continuo e constante ao longo de todo o percorrido. Sairá dende a praza do Curro de Portosín para percorrer un itinerario circular caracterizado polas impresionantes vistas dende a Serra do Barbanza. Visitaremos tamén algúns muiños todo se subir para arriba, máis ou menos, hasta que chegamos a un punto hasta onde suben os de 15 km tamén, seguimos subindo todo pola beira da Serra do Barbanza. A andaina forma parte da Liga Xunta de Galicia de Sendeirismo, composta por outras 14 probas en toda a comunidade. A primeira Liga Xunta de Galicia de Sendeirismo, que hai 9 probas de 25 km, 5 de 50 e unha de 100. Decir que estas ligas son realizadas tanto por clubs como por concellos ou outras entidades organizadas por eles e desenvolvese por percorridos que teñen como un máximo de asfalto do 30%. É dicir, que normalmente discurren por zonas de interés etnográfico, paisaxístico e cultural, non? Os interesados en participar poden inscribirse na web clubtrabandainas.com ata o xoves. Polo momento hai 360 inscritos e dende a organización agardan superar sobradamente os 400. Esperamos contar cuns 400 participantes. As inscripcións creo que están abertas hasta xoves. O xoves pecharase o prazo de inscripcións. Despois contaremos con un habituallamento durante a carreira e outro final da andaina, que a colaboración da Cofradía de San Andrés de Portosín, onde poderase degustar as sardiñas do azul de Portosín gracias á Cofradía de San Andrés.